Teresa, seu pai chamábase Manoso na era Teresa. Escondíase no millo e comía pan de broa. O rapaz era expelido, notábase na escola. Sentíase galeguista, el amaba a súa terra. Ensinaba aos seus alumnos, emprendeu as mareiras. Seminario de estudos, traballou con moitos grandes. Disco Castelao, Casares, todos estudan en Ames. A negra sombra da guerra, moitos os amigos morren, outros teñen que marchar. El escóndese no monte, o lugar de Castela. Na Real Academia, o mestre seu amigo, sempre moito admiro. No Museo de Santiago, visto do povo galego, conservar e conservar o dos nosos devanceiros. Non hai nada tan bonito como o trase galego. Antón sabío ben, estudou no Cones. Rurales, dos oficios, fixo artigos do proveito, come que non esquezamos que era fillo dun parceiro. O entroido e as súas costumes recolleu na súa obra, traxes, cartos e comida, todo importante na historia. E remata esta historia de Alto Frago, sobre nome, corresponde nos a nos que se do su nome.